A Asociación Española contra o Cancro espera recadar preto de 10.000 euros na nova edición da Cea Gala contra o Cancro. Será o 12 de abril e as entradas de 50 euros poderán adquirirse dende o luns. A Asociación Española contra o Cancro quence motores para unha nova edición da súa Cea Gala benéfica. O obxectivo da entidade é recadar 10.000 euros que se destinarán á investigación oncolóxica. As entradas poderán adquirirse dende o luns no local da asociación a un prezo de 50 euros. Nela inclúese a cea, o donativo e o transporte para chegar ao local de Chicorino, un evento que pretende congregar a 500 persoas o 12 de abril. A un prezo de 50 euros, aí incluye cena e donativos, non hai rifas nin máis costes, incluye tamén transporte, que teremos que poñer, como sempre, autobuses para facilitar a ida e a volta. E logo, pois, teremos de puntos de venta fundamental a nosa sede da asociación, que na rúa Estatuto número 1, enfrente ao Colexio Galaxia, e ali estamos sempre os luns, mércores e venres de 11 a 13 horas e os mércores ademais de 17:30 a 19:30. Nesta edición entregaránse de novo 3 trofeos. Os premiados serán Manuel Ayaso a título póstumo polo seu compromiso coa entidade, a Asociación Cultural Francisco Lorenzo de Aguiño e o doutor Salustiano González Vinagre. O primeiro galardón é a título póstumo é para o artista Manuel Ayaso, pola súa implicación e compromiso con Ribeira e a súa veciñanza, destacando a colaboración que sempre tivo desde os nosos inicios no ano 1998 coa Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en Ribeira. Para el, o noso recoñecemento do ano 2025. Para a Asociación Cultural Francisco Lorenzo de Aguiño, pola solidaridade amosada cos colectivos desfavorecidos, sempre, entre eles a Asociación Española contra o Cancro de Ribeira, así como pola súa forte pegada no territorio. Recoñecemento técnico. Este ano o noso recoñecemento será para o doutor Salustiano González Vinagre pola súa labor de desenvolvemento e investigación no ámbito das enfermedades oncolóxicas. A traballadora social en Boiro, María Villar, será a encargada de conducir o evento en compañía dos integrantes de Mimarte. A nosa presentadora deste ano será a polifacética María Villar, traballadora social do Concello de Boiro, artista, actriz, cantante do colectivo Mimarte. Ela será a nosa presentadora desta gala, e tamén para iso contará coa colaboración dos seus compañeiros do colectivo Mimarte, con Tania Fuego, pois á cabeza de todo ese movimento. O evento conta coa colaboración do Concello de Ribeira. O titular de Servizos Sociais salientou unha vez máis a importancia desta asociación na loita contra o cancro e no apoio a doentes e familiares para superar as adversidades provocadas pola enfermidade. Cada año pues salen casi a relucirnos 200.000 y pico casos, nuevos casos de cáncer según el Observatorio de la Asociación Española contra el Cáncer, más o menos en esos números. Pero estos números, como todos los que nos estén oyendo, no son números, son personas, son familias, son vecinos, son vecinas de nuestras parroquias, de nuestras familias. Todos directamente, de una manera o de otra, pues tenemos casos. Esta es una enfermedad que hay que decirlo que una vez que irrumpe en una familia, pues cambia el modus vivendi de esa familia, de esa casa, porque ya todo gira alrededor de eso. Y bueno, pues los que lo saben, pues saben de lo que estoy hablando. Quienes quieran asistir á gala cea da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira poderán mercar as entradas no local da entidade os luns, mércores e venres en horario de 11 da mañá a 1 da tarde.